Bueno, pois moitas gracias por achegarvos a esta rolda de prensa. Comparto hoxe a sensación de todos os santiagueses e de todos os composteláns que se están facendo a mesma pregunta. Que está pasando? Hacia onde imos? Somos testigos directos dunha crise aberta que non ten ningunha relación cos intereses xerais da cidade. Eu quero trasladar hoxe a miña preocupación, que é a preocupación de todos os santiagueses, por unha situación que Santiago non merece. Esta coalición de Partido Socialista, BNG e Compostela Aberta sigue levando a nosa cidade ao desgoberno. Esta alianza de forzas minoritarias é un freo constante ao desenvolvemento de Santiago. Son xa moitos anos renunciando ao estatus de liderado como capital de Galicia e como capital universal que somos. Dóenos, especialmente, esa renuncia á capacidade de liderado. Dóenos tamén ese dano á imaxe da cidade por intereses persoais de perfil baixo. Nós non renunciamos. Nós non aceptamos esa condena a unha continua situación de parálise. Eu quero renovar públicamente o noso compromiso como primeiro partido da cidade con todos os composteláns. Aos que lles decimos, sen complexos, sen fisuras, sen titubeos de ningún tipo, que estamos preparados e dispostos para devolver o papel protagonista que Santiago de Compostela merece. É un momento de inestabilidade, é un momento de incertidume, un desgoberno que produce dúbidas, inseguridades, parálise, que son os grandes enemigos do progreso e da consolidación dunha cidade que xa ten demostrado que dende a unidade, remando na dirección correcta, Santiago é imbatible. Aí imos a estar sempre. Na recuperación do liderado, nas solucións dende a unidade, no compromiso cos cidadáns, no progreso colectivo e na consolidación do carácter universal da cidade. Santiago está por encima de min, por encima, sobre todo, de calquera interese partidista e de pactos minoritarios que condenan o noso futuro. Ante esta situación, pues, momento de incertidumbre, ¿no? Este lío interno, digamos, plantearse desde o PP o mellor facer, por exemplo, levar a cabo unha moción de censura? Iso agora sería desviar o foco do problema real, non? Estamos ante unha crise aberta que exixe explicacións. Nos estamos ao servizo dos santiagueses como primeiro partido da cidade. Non queremos desviar o foco de atención, pero quero responder claramente a esa pregunta. Eu quero ser alcalde de Santiago porque así o decidan os santiagueses e non con atallos como outros. Dende o goberno que se diría que isto é unha cuestión interna do Partido Socialista e que non afecta o mandato. Bueno, estamos falando, toda a cidade sabe que hai unha situación de alianza, de pacto tripartito entre Partido Socialista, BNG e Compostela Aberta. Únicamente hai que ver a hemeroteca dos últimos 5 días, e, polo tanto, claro, que unha crise aberta deste nivel
dun dos socios principais, das columnas principais desta alianza e deste pacto tripartito, claro que afecta a gobernabilidade de Santiago. É unha evidencia, non? Creo que ese tipo de declaracións por parte do goberno local o que fan é retratar todavía máis a irrealidade na que se mantén, non? Se descarta plantexar unha moción de censura que lle pide entón ao goberno. O que lle pido a alianza, a este pacto tripartito que xa leva 10 anos gobernando a cidade, é compromiso, é seriedade, é responsabilidade, que se poñan a traballar nos intereses de toda a cidade. Para eso decidiron gobernar. Eu gañei as eleccións por goleada ao BNG. Eu gañei as eleccións por goleada ao Partido Socialista. Eu gañei as eleccións por goleada a Compostela Aberta. Pero eu perdín as eleccións contra un pacto, contra unha alianza tripartita. Se eles decidiron que eu non fose alcalde, o que teño que pedir é responsabilidade e que pensen nos intereses xerais da cidade e non nos intereses persoais e partidistas que non lle interesa a ningún cidadán de Santiago. Dende o goberno que se di que isto é unha cuestión interna do Partido Socialista e que non afecta o mandato. Bueno, estamos falando, toda a cidade sabe que hai unha situación de alianza, de pacto tripartito entre Partido Socialista, BNG e Compostela Aberta. Únicamente hai que ver a hemeroteca dos últimos 5 días, e, polo tanto, claro, que unha crise aberta deste nivel dun dos socios principais, das columnas principais desta alianza e deste pacto tripartito, claro que afecta a gobernabilidade de Santiago. É unha evidencia, non? Creo que ese tipo de declaracións por parte do goberno local o que fan é retratar todavía máis a irrealidade na que se mantén, non? Se descarta plantexar unha moción de censura que lle pide entón ao goberno. O que lle pido a alianza, a este pacto tripartito que xa leva 10 anos gobernando a cidade, é compromiso, é seriedade, é responsabilidade, que se poñan a traballar nos intereses de toda a cidade. Para eso decidiron gobernar. Eu gañei as eleccións por goleada ao BNG. Eu gañei as eleccións por goleada ao Partido Socialista. Eu gañei as eleccións por goleada a Compostela Aberta. Pero eu perdín as eleccións contra un pacto, contra unha alianza tripartita. Se eles decidiron que eu non fose alcalde, o que teño que pedir é responsabilidade e que pensen nos intereses xerais da cidade e non nos intereses persoais e partidistas que non lle interesa a ningún cidadán de Santiago.